Julián Bustelo, o cabeza de lista de Rianxo en Común, xa é o alcalde do municipio, gobernará en minoría os próximos 4 anos. Como era de esperar, Julián Bustelo é o novo alcalde de Rianxo. Tras 12 anos de goberno do Bloque Nacionalista Galego, Adolfo Muíños entregou este sábado bastón de mando nun salón de plenos cheo ao novo rexedor, que lidera o partido Rianxo Común, a forza máis votada nas eleccións do 28 de maio. Que se suma a unha enorme onda de ilusión que nos acompañou durante os últimos meses e que nos trouxo ata aquí, a asumir a responsabilidade de asumir o goberno de Rianxo durante os vindeiros 4 anos. Ademais, a veciñanza mandounos ás persoas que dende hoxe formamos parte da Corporación Municipal do Concello de Rianxo unha mensaxe contundente a través das urnas. Encomendounos a tarefa de facer do diálogo e do traballo conxunto unha ferramenta fundamental e indispensable sobre a que sostera a acción do goberno. Unha tarefa que asumimos non só por un imperativo, senón tamén por convencemento. Tamén tivo palabras de agradecemento ao anterior rexedor que deixou o cargo logo de 12 anos. A él, a Adolfo, quero lle agradecer particularmente en nome da nova Corporación Municipal a súa entrega durante estes últimos 12 anos. Máis dunha década de traballo ao servizo de Rianxo exercido con honestidade, amabilidade e tolerancia, virtudes que lle soubo transmitir ás diferentes corporacións que durante este período se sucederon. Tras constituir esa mesa de idade a toma de posición das actas, os cabezas de listas do PP, PSOE, BNG e Rianxo en Común presentaron a súa candidatura á alcaldía, cando votou polo seu partido e ante empate a 5, Julián Bustelo foi investido alcalde. Para finalizar, Bustelo indicou as bases do que será o novo goberno que traballará en Rianxo durante os próximos 4 anos. Para nós, para os conselleiros e conselleiras de Rianxo en Común, a política é esa arte de coidar do común e de protexer os intereses das persoas traballadoras e dos máis vulnerables, no canto desa palabra denostada, sinónimo de falta de honestidade e de egoísmo. Exerzámola, pois. Viva Rianxo!